O Concello de Narón vén de recibir máis de 4 millóns de euros procedentes do Plan Estatal E. Grazas a esta importante partida, o goberno de José Manuel Blanco pode aprobar 17 proxectos que se van executar con cargo a estes fondos. Son 4 millóns de euros, dos cales aprobaron no pleno de decembro as 17 obras que se van a realizar, das cales 11 obras xa están contratadas, están en período de que as obras de dirección técnica se faga o replanteo de ditas obras para iniciálas de inmediato. Estamos en plazo. Nestes momentos, o goberno local formado por Tega xa ten axudicados máis de 2,5 millóns de euros. A maioría desta partida irá destinada para a reposición de tuberías de auga de saneamento. Todas as obras, un 50% das obras, van dedicadas a eliminar a uralita de varias calles do centro, como son a calle Velázquez, a calle Reis Magos, a calle Río Vespasante, Río Foxo, etc. Bastantes. Outra fase importante tamén é prolongar o saneamento en dúas parroquias fundamentalmente, seguir no saneamento do Val con unha inversión de 175.000 euros e outra que é o saneamento en Sanxiao, que con esta fase remataríamos, sería a primeira parroquia rural que tería rematado o saneamento total. Faltan 6 obras por executar, entre elas a renovación integral do edificio da Asociación de Veciños de Piñeiros, que servirá para ampliar estas instalacións. Son precisamente o edificio do local social de Piñeiros, o saneamento en Sanxiao de Narón, que son as obras máis importantes, e despois a Rúa Reis Magos, o saneamento e a agua, así como a Rúa Velázquez, e despois nos queda tamén outro saneamento noval, que serían as obras que quedarían pendentes, que xa están abertas as plicas e están pendentes que os servizos técnicos decidan cal é a oferta máis ventaxosa para o Concello para realizar estas obras.